O Concello de Muros reforza os servizos de conciliación para apoiar as familias, cos programas de madrugadores e campamentos en épocas vacacionais, cumprimentando así pouco a pouco o programa electoral proposto na candidatura. Dende o Concello de Muros destacan a importancia de facilitar a conciliación das familias co traballo e a educación dos máis pequenos. Os programas de madrugadores consolidáronse tras unha experiencia positiva nos últimos anos. Houbo dúas AMPAs, que eran as que tiñan o servicio de madrugadores, que nos pediron unha axuda para poder acabar o curso, e dende o Concello asumeuse unha axuda importante para que puidesen acabar o curso. Había falta de liquidez para poder rematar co servicio. O curso anterior decidimos probar a facernos directamente o plan Madruga, e a verdade é que tivo moi boa acollida en todos os colexios. O Plan Madruga esténdese a todos os colexios do municipio, con especial atención ao Colexio de Louro, un centro ao que a alcaldesa quere facer máis atractivo para as familias. Prometíamos, e o ano pasado probamos a poñer o Plan Madruga no Colexio de Louro, e a verdade é que a acollida foi boísima. Este ano, dado o éxito que tivo o ano pasado, volvemos a lanzalo. Este ano para nós supuxo a consolidación de que efectivamente os programas de madrugadores son necesarios a día de hoxe, e cos ritmos de traballo que temos a maior parte das familias, quen se pode permitir non traballar ata as 10 da mañán? Pois os servizos de madrugadores fan falta sí ou sí en todos os colexios. A verdade é que estamos tendo unha acollida enorme, xa temos unha acollida enorme, e están funcionando moi ben en todos os centros. Durante todo o curso tamén se celebran campamentos de conciliación en Nadal, Semana Santa e verán, adaptados ás necesidades das familias, aumentando a duración dos períodos para permitir mellor organización. Fixemos modificacións a petición das familias para que de verdad permitisen unha conciliación. Cambiouse o período polo que se daban os campamentos. Antes dábanse por 15 días, e a realidade é que necesítase máis tempo. Nos agora, cada período acollen a máis rapaces, pero son períodos de un mes, permitindo un pouquiño máis organizarnos a quen non pode coller todo o verán de vacacións. Con estes servizos e xunto con outros, a alcaldesa asegura que se cumpre o programa electoral e se reforza o compromiso do Concello coa igualdade e a conciliación.